Pois xa rebasando o marco das 7:30, xa prácticamente co plenario concluído, ainda non de todo porque os debates son intensos e nos está levando máis tempo do previsto, porque decidimos tamén ampliar o tempo para que a xente poda utilizar a palabra para o debate. A principal conclusión é que hai varios gañadores, non hai perdedores. No día de hoxe hai varios gañadores. En primeiro lugar, gañou a democracia interna, gañou o dereito á palabra, gañou o dereito á expresión. En segundo lugar, hai un gran perdedor de todo este espacio, que é o Partido Popular, porque hoxe sale un proxecto máis cohesionado, sale un proxecto no que escoitamos a todas as voces, e aínda hoxe, no día das votacións, onde se aplica a regla de maioría, aínda hoxe sigue sendo esencialmente o espacio dos consensos. Nos veñemos aquí sabendo que o espacio de unidade popular era un entendemento entre aquelas e aqueles que non éramos iguais, pero que teñamos en común unha serie de principios, unha serie de valores que eran os que nos poñían de acordo. E, polo tanto, aínda un día como hoxe, onde se debaten teses, onde se debaten propostas, e algunhas reciben máis apoio e outras menos, a principal conclusión que hai que extraer é que todo aquilo que nos pon de acordo, todo aquilo que nos puxo en común para vir aquí, vai ser aquilo que nos siga movendo a partir de agora. Polo tanto, a mensaxe é moi clara hacia o conxunto, hacia a diña galega. En Marea se pon unha vez máis e redoblando os seus esforzos ao servicio das maiorías sociais, e unha advertencia clara ao Partido Popular: non cremos na súa mentira, non cremos no país minguante no que nos queren facer creer. Sabemos que hai unha alternativa. A xente, a cidadanía de Galicia non está disposta a resignarse. Temos un país que loita, e en Marea quere estar do lado das persoas que loiten, das persoas que non se resignan, das persoas que loitan polos seus dereitos, pola liberdade, pola igualdade, pola xustiza social, pero tamén do lado daquelas persoas que non poden facelo por si mesmas. Ainda esta semana falábamos do tema das persoas refuxiadas. En Marea quere ter un discurso e quere loitar con relación ás persoas refuxiadas, con relación á infancia, con relación ás persoas maiores. Creemos que temos o deber de procurar os dereitos e procurar a igualdade, procurar mellores oportunidades na vida a todas as persoas que tampouco poden facelo por si mesmas. Somos conscientes de que o noso país non se resigna, e Marea non se resigna, igual que o conxunto do seu país. Vivimos nun sistema institucionalmente injusto, socialmente injusto, económicamente injusto, no que é necesario facer moitas reformas, unhas reformas que nos levan a reclamar mudalo todo, a reclamar cambialo todo, e iso foi o que hoxe estuvemos aquí debatendo, hoxe no que estuvemos chegando a acordos alrededor deses valores, alrededor desas necesidades, e, por lo tanto, a partir de hoxe toca seguir traballando con moita máis forza, se cabe, para conseguir todos estes obxectivos políticos para o noso país. Hai uns minutos, Rafa do Pito decía que as sensacións deste plenario non son positivas porque acredita unha apertura interna parlamentaria da Galicia e, ademais, unha moi baixa participación. Ben, a min gustame destacar a idea que comentei antes. En primeiro lugar, a existencia de debate. Non somos un espacio que se esconda do debate e que fai con total liberdade e nos temos que considera. Por lo tanto, esa é a primeira cuestión. Un debate no que, a pesar de debater e a pesar de votar, non hai gañadoras nin perdedoras, nin gañadores nin perdedores. Todos gañamos, en primeiro lugar, co debate, todos gañamos coa posta en común de ideas, e todos gañamos na medida en que cremos nun proxecto que ten que sair adiante. A partir de aí, é evidente que temos que ter en conta que cando hai votacións axustadas que revelan que pode haber espazos ou pode haber feitos concretos onde non se está de acordo, temos que traballar con eles, sobre todo neses aspectos, para poder chegar a acordos esenciais que nos permitan seguir avanzando. Eu non creo que o sentido das votacións evidencie polas cuestións concretas que se debateron unha fractura de calado hasta o punto de facer pensar nunha organización fraccionada, senón na existencia dun debate que nos leva a concluir que a diversidade, precisamente, e que a pluralidade interna, que foi para nós un valor que sumaba no espacio de confluencia, sigue totalmente presente. Agora ben, digamos tamén ben claro unha cousa: as diversas e os diversos que formamos o espacio de En Marea temos puntos en común, e despois temos puntos nos que diverxemos. Ben, nos corresponde a nos cultivar os puntos en común, aparcando aqueles puntos nos que discrepamos, porque esa foi a razón pola que os partidos políticos que impulsaron En Marea se puderon poñer de acordo. Se cada un deles intentase impoñer o 100% do seu ideario, sería imposible o espacio de unidade popular.
Se todas as persoas que tuveron a xenerosidade de traballar nos proxectos municipalistas e que contribuíron a formar en Marea quixeren impoñer o 100% do seu propio pensamento político, sería impensable o espacio de unidade popular. O espacio de unidade popular non é a regla de maioría, é a regla de consensos. Por eso, durante toda esta semana, por eso, durante o día de hoxe, desde o Consello se intentou buscar, en todo caso, o acoplamento de documentos políticos que supuxesen sumar. Nós non creemos que existe un espacio de A ou B. Nós creemos que é posible un A máis B, porque A máis B suman, nos permiten construir todo un abecedario de alternativas políticas para o noso país, e iso que nos queremos alentar, e desde logo todas e todos aqueles que temos responsabilidades, a partir de hoxe nos corresponde aínda máis que calquera buscar eso, buscar os puntos de encontro e aparcar as diferencias, pero que non é algo novedoso, é algo xa que fixemos desde o primeiro momento, buscar aquilo que nos unía e afastar aquilo que nos separaba. Fora de maximalismos, o espacio de confluencia é o espacio do consenso. Incluso un día de hoxe, un día no que se vota, sigue sendo o día dos consensos. Por eso afirmamos que aquí, dentro do espacio político, non hai perdedoras nin perdedores. Solo hai un gañador, unha gañadora, o conxunto do espacio político, e solamente hai un perdedor que está fora, que é o Partido Popular, que sabe que desde este momento ten un adversario que está moito máis preparado para abordar non solamente a batalla electoral, cando chega o momento, sino e sobre todo a batalla social. Non somos conscientes de que non pode haber un cambio político sin un previo cambio de estado de opinión. E non pode haber cambio de estado de opinión se non se trasladan os elementos suficientes para que na sociedade haxa un cambio de estado de opinión. A Marea corresponde e estar no conflito, pero tamén lle corresponde estar día a día formulando alternativas políticas que fagan confiar na ciudadanía en que existe unha posibilidade alternativa, simplemente que a crítica ao sistema non se acaba a confianza cidadá. A crítica foi esencial nun primeiro momento para impugnar o statu quo no que vivíamos, para decir que estábamos fartos, que non nos parecía que isto fora unha crise, que isto era unha estafa e que, por lo tanto, non estamos dispostos a comulgar con rodas de muiño. Agora ben, dito isto, estamos na fase do compromiso, na fase de presentación de alternativas, na fase de revelar ao conxunto da sociedade que somos realmente a alternativa que o país necesita. E, por lo tanto, esa vai ser a liña na que busquemos traballar a partir de hoxe. E estamos seguros de que o 70, 80, 90% das cuestións que nos trouxeron aquí nos siguen tendo en común. Por lo tanto, vamos a seguir cultivando eso aparcando as diferencias.